Benvidos a este espazo da Fundación TIC no que participan os nosos alumnos da Escola de Imaxe e Son. O primeiro seminario Goberno Aberto na provincia de Lugo será hoxe o noso tema de portada. Antes, vemos outros asuntos da semana no sumario. Comezamos. Deputación e Universidade de Santiago de Compostela poñen en marcha un plan de choque para impulsar o campus de Lugo e captar estudantes logo de que a USC perdese o 50% dos matriculados na última década. Volve o Surfcamp da man da Deputación Provincial de Lugo. O último fin de semana de xuño, os mellores profesionais españois ensinarán os segredos do surf a todo o que desexe de xeito gratuito. O Ar de Lucus volveu a confirmar o gran tirón económico que supón a festividade romana para a cidade. O paso de máis de 600.000 persoas pola capital converteu esta edición na máis numerosa en participación. Rematou o curso na Escola de Imaxe e Son de Lugo. Os recén titulados presentaron os seus proxectos de fin de curso nunha gala celebrada no MIL. O Centrat volve a organizar unha nova edición de Obradoiros Infantís de Verán. 120 nenos nados entre o 2000 e o 2009 poderán acceder a algunha das prazas ofertadas. Coñecemos de primeira man as impresións das decenas de nenos que perante este curso asistiron ás actividades ao aire libre organizados pola Asociación Cultural Xaquedru. A Praza Maior foi un dos lugares escollidos para gozar desta exitosa iniciativa que conta coa colaboración do Concello de Lugo. As novas tecnoloxías están a revolucionar a forma de gobernar e tamén de facer política. Xa non só vale con votar, os cidadáns queren participar na toma de decisións das políticas públicas e Internet pode abrir a porta a un novo concepto de gobernar. É o Goberno Aberto. Sobre esta corrente debateron na provincia por vez primeira nun foro no Pazo de San Marcos 15 expertos nacionais. Máis transparencia e máis participación social nas administracións públicas. Así entenden os partidarios dun goberno aberto o futuro da democracia. Permite unos mecanismos de participar y de opinar sobre lo que se está haciendo y unas vías, además, muy rápidas. En apertura deste proceso, o avance das novas tecnoloxías é clave. La tecnología permite estas vías rápidas de poner tu opinión, de compartir intereses, de compartir temas, de crear comunidades. De todo isto, expertos na materia debateron no Pazo de San Marcos no que foi o primeiro seminario de Goberno Aberto na provincia de Lugo que organizaron Deputación e Universidade de Santiago de Compostela. Incorporar a todo o mundo, e cando digo todo o mundo, incorporar universalmente, non xeneracionalmente, senón decididamente universalmente, os avances digitais, a revolución en relación á administración cidadanía, a revolución do modelo de xestión pública. É que a de Lugo é a primeira deputación en España que contará con presupostos participativos para o 2015. O presidente da institución provincial adiantou no arranque do seminario que se enviaron máis de 1000 cartas a asociacións da provincia, emplazándoles a reunións para comezar a escoitar as súas propostas. Estamos noutro momento. É outra sociedade que nos toca vivir e os novos retos son estes retos, non? De que a levanza da res pública afecta a todos, e non solamente os políticos. Ademais, o organismo provincial puxo en marcha outras iniciativas como un portal digital de información entre concellos e a administración provincial ou a separación dos políticos das mesas de contratación. Outra colaboración entre a Deputación e a Universidade de Santiago é a posta en marcha dun plan de choque para impulsar o campus de Lugo e así captar estudantes. O plan inclúe 13 medidas que se porán en marcha no curso 2014-2015, como axudas para gastos de matrícula, bolsas de investigación ou a promoción de Lugo como cidade universitaria. A perda de alumnos é un dos grandes problemas aos que se enfronta o mundo universitario galego. En Lugo non é menos. Na última década o campus lucense perdeu o 50% dos matriculados. As causas
Son evidentemente moi variadas, diversas, teñen que ver pois, dende problemas de natalidade a problemas de certo atractivo ou problemas relacionados coa crise económica. Para atallar esta problemática, o reitor da Universidade de Santiago de Compostela e o presidente da Deputación presentaron a posta en marcha dun plan de choque entre ambas institucións que impulse o campus e se manteña a oferta formativa actual. Temos que ser o suficientemente adaptables para corregir as desigualdades e os problemas que van xurdindo neste momento. E temos os problemas que temos, non? Baixada de matrícula e adaptación a un novo mercado onde tamén temos que saber competir e, por tanto, temos que darnos a coñecer adecuadamente. E eu creo que combinando as dúas cousas os resultados van a ser positivos. O plan de actuación desenvolverase no curso 2014-2015 e inclúe medidas como axudas para gastos de matrícula, bolsas de investigación ou a promoción de Lugo como cidade universitaria. Aqueles que practican o surf din que a emoción que se sinte sobre as ondas é difícil de igualar. Coa nova edición do Kilómetro Cero Surf Camp, a cuarta xa, calquera que queira aprender ou mellorar o seu estilo en riba da táboa poderá facelo de xeito gratuito e da man de profesionais experimentados na Mariña Lucense. O último fin de semana de xuño, o Centro do Surf Europeo estará na Mariña Lucense da man da cuarta edición do Kilómetro Cero Surf Camp. Con este certame, financiado 80% con fondos europeos a través do programa Lugo 2, a Deputación Provincial iniciou fai 4 anos unha nova forma de entender a relación co medio ambiente usando o surf como referencia. Contribuir a un maior coñecemento da nosa cultura medioambiental e, además, facelo a través de actividades deportivas que son extraordinariamente respetuosas con ese medio ambiente. O centro será o surf, pero non solamente o surf. A verdadeira enseña deste surf camp é a relación ca Mariña, a relación co mar Cantábrico, en definitiva, a vivencia con esas playas. Pon tamén un importante reactivo da cuestión relacionada co mundo da economía medioambiental. As actividades desenvolveranse nos concellos de Foz, Barreiros e Viveiro, onde profesionais relevantes do surf ensinarán de xeito gratuito e a quen queira os segredos deste deporte segundo o seu nivel, pero tamén haberá outras actividades de terra. Tamén se van a combinar cunha serie de actividades vinculadas a pádel surf, un simulador de surf, co obxectivo de coñecer en detalle todos os beneficios que ofrece. O prazo de solicitude xa está aberto para as preto de 20 horas de formación e máis de 280 prazas gratuitas desta edición do Surf Camp. Lugo revalida a primeira posición de cidade máis visitada de comezos do verán e faino superando todas as marcas. O Concello fixo esta semana balance do Ar de Lucus e cifra en 650.000 o número de persoas que pasaron pola cidade nos 3 días de celebración desta festa romana, declarada de interese turístico galego e referente en toda España. A inversión da festa foi de 267.000 euros, dos que 166.000 procederon das arcas municipais e o resto da colaboración de patrocinadores. Os grandes beneficiados desta reversión económica o comercio e a hostalería. Pouco a pouco, a cidade volve á época contemporánea tras a resaca do Ar de Lucus, que un ano máis confirma o gran tirón económico que ten esta festividade. O sábado era imposible atopar unha habitación disponible no centro. Reservé hace 2 meses y solo encontramos para el viernes. Sobre todo el sábado noche al final hicimos un 100% de ocupación, no así el viernes que nos debimos de quedar entre el 80 y 85, pero bien, satisfactorio, claro. O bon tempo favoreceu a afluencia de xente que, segundo datos municipais, foi maior que do ano anterior, multiplicando por 6 a poboación lucense. O certo é que as terrazas do centro estaban, como ven, abarrotadas. E xunto ao San Froilán, a mellor data do ano para a hostelería. Tanto viernes, sábado como domingo para nós resultou pois prácticamente cheo completo todos os días. O perfil do visitante, moi familiar e ataviados con roupa da época, aparte do programa da festa, as súas maiores demandas. Os museos nuevos que se han ido abierto, porque bueno, sería un buen circuito para hacerlo todo seguido en el mismo día y después, como siempre, muralla y catedral. Hemos estado viendo la muralla y así, muy bonito. Está todo muy bien ambientado, el campamento está muy chulo. Máis de 6.000 persoas pasaron pola oficina de turismo segundo datos do Concello. O poderío das lexións romanas. Loitas de gladiadores.
Sesión ordinaria do Senatus ou a vida cotiá na casa dunha familia castrexa. Collemos o trigo, poñémolo na pedra de moer e dalle pasa desliza hasta que se moe a fariña. En definitiva, escenarios de hai 2000 anos que recrean a antiga Lucus Augusti, como este o proceso de fundición para crear as moedas da época. Que cada ano dedicamos a moneda a un acto importante que pasa na ciudad. Este ano pois dedicamos as termas, as ninfas das termas. Apareceu unha piscina aí no balneario de Lugo, entonces, bueno, pois creemos que é un acto importante, non? Porque o Ar de Lucus é en cada recuncho, fonte de coñecemento da historia en vivo. Hemos aprendido sobre las monedas, el valor de cada una, las casas que tenían, cómo escribían. Miles de persoas achegadas de todas as partes de España formaron parte do atreso, uns ataviados de romanos. Este año, por ejemplo, bueno, los que llevamos ya desde hace años nos los hizo una amiga y bueno, mañana pondremos otros que también nos lo hace otra amiga, pero bueno, nosotros nada. Así vestidos y caracterizados es la primera vez, porque con los niños que son pequeños pues es más difícil, ¿no? Pero bueno, es la primera vez que venimos y a los niños les gusta mucho, claro. Outros, fieis ás roupas castrexas pese ao calor. Porque eu son celta, eu teño clarísimo. E me encanta a min que vexan que existimos, porque tanta dominación romana, nosotros parece que non estábamos aquí, éramos os que estábamos aquí antes. Máis de 200 actividades e espectáculos na rúa trasladaron a Lugo o seu orixe e delas 70 totalmente novidosas. Nesta 13ª edición veuse por vez primeira desfilar as tropas pola ponte romana ou a recepción na Deputación dos gladiadores italianos Ars Dominici, saudados polo presidente da institución luguesa José Ramón Gómez Besteiro, vestido de época. La verdad es que es impresionante, toda la gente disfrazada, la gente con las cabalgatas que se ven por ahí de romanos, de castrechos, con los bombos y tal, la verdad que sí que llama mucho la atención, es una fiesta importante para venir y bonita de ver. Muy bien, genial. Lo que pasa es que aún acabamos de llegar y no hemos visto todo, pero bueno, esperamos quedarnos por la noche. E se hai un espectáculo de película nesta festa, ese é o circo romano onde as entradas esgótanse semanas antes. Impresiones, emocionante. Y vamos ganando los negros y antes me vino un caballero rojo y me decía que fuese para él y yo tenía una así y le iba a cargar. Para retroceder de novo no tempo teremos que agardar ata a próxima edición, que xa ten data, o Ar de Lucus 2015, celebrarase os días 19, 20 e 21 de xuño. A Escola de Imaxe Son de Lugo clausurou este xoves o curso do que sae a súa 10ª promoción. Os alumnos estrearon os seus proxectos de fin de curso, 3 vídeos musicais e 3 anuncios de televisión na gala celebrada no 1000, que organizaron íntegramente os estudantes. A xornada de clausura incluíu a presentación dos traballos do módulo Proxectos de fin de ciclo a produtoras do Clúster Audiovisual Galego. No pitching, os alumnos dispuxeron de 10 minutos para expoñer e vender a súa idea aos representantes das produtoras e empresas audiovisuais do clúster. Un plano cenital para amosarlles o set de entrevistas instalado no 1000. Unha mostra do labor interactivo que ao longo da súa formación desenvolven os alumnos da Escola de Imaxe Son de Lugo. Destes 2 anos, co que máis me queda con que fixamos moitas prácticas, creo que é a base da formación en todos os sectores, pero máis neste a práctica que é algo fundamental, e creo que practicamos moito e quedome con eso. O traballo en equipo seguiu no interior na Caixa Negra, onde os recén titulados presentaban os seus proxectos de fin de curso. 3 anuncios para televisión e 3 vídeos musicais dos grupos lucenses Bristol, Zootropa e Moondog. Pues fui jefa de producción en el spot Café Candelas y además secretaria de producción en el videoclip de Moondog Blue Party. Conseguimos coordinarnos bastante bien para trabajar en equipo. Son a 10ª promoción da Escola de Imaxe Son e saen con forza ao mercado laboral.
Somos conscientes desto porque podedesme crer alumnos e docentes, as empresas felicítannos polo esforzo que se fai e, como dixen antes, quero facervos partícipes deste éxito. El balance es totalmente positivo, sobre todo este segundo año que hemos podido trabajar conjunto con los de realización. Ha sido un año enteramente práctico y eso nos ha ayudado a ver cómo era el mercado audiovisual y cómo podemos trabajar en un futuro en él. Entre os convidados, antigos alumnos cunha trayectoria profesional a ter en conta. Tive a oportunidade de facer un montón de prácticas, tocar un montón de material, que realmente é importante, que moitas escolas che dá moita teórica, pero non che deixan realmente tocar as cousas. Fixen prácticas dentro dela e a verdade que me axudou a facer as prácticas nunha empresa de aquí de Lugo, na que conseguín quedarme durante 6 anos que estuve nela, e eso animoume a montar a miña propia empresa e xa levo 2 anos con ela. O día no que recibiron os seus diplomas foi tamén o que lles brindou a oportunidade de presentar os seus proxectos diante do clúster audiovisual galego. Queremos apoyar todo, pero no solo con la presencia y el estar y tal, sino también viendo si es viable los proyectos y dándoles un cierto cauce para que puedan salir, ¿no? Poder ponerse en contacto con profesionales del sector y que nos dé la oportunidad de llevar a cabo nuestro proyecto, ayudarnos a realizarlo, a llevarlo a la práctica, creo que es una oportunidad única. 10 minutos para expoñer e vender a súa idea. Unha longametraxe musical, un programa de cámara oculta para internet, unha serie para televisión e un vídeo promocional da estación andorrana de Ordino. He presentado mi proyecto buscando la oportunidad de llevarlo a cabo, de que alguna de estas productoras que se encontraban aquí, que me lo compren. Sí, é unha serie de ficción para televisión que intentaremos vender logo a produtoras, tanto galegas e tamén se pode exportar a outros sitios. Unha porta aberta ao futuro que enfrontan con ilusión. Segue aberto o prazo para inscribirse na segunda edición do Campus de Emprendemento Sostible da Deputación, co que se asesorará a 120 emprendedores da provincia para impulsar os seus negocios. Uns 7 participantes da primeira edición, como a esta apícola, puxeron a andar a súa empresa. O campus desenvolverase en Lugo e en Cervantes e inclúe visitas a empresas consolidadas, así como titorías personalizadas. A inscripción está disponible na web da Deputación ou chamando o teléfono que están a ver. Miles de fogueras iluminarán cada recuncho da provincia a noite máis curta do ano. En Viveiro, como é de tradición, a gran lumeirada do San Xoán terá lugar na praia de Covas. Outra das máis soadas da provincia son as de Sarrio, que comezan este venres por todo o alto co pregón a cargo dos membros da Cruz Vermella e o concerto do cantante David de María. No programa de festas que se prolongará ata o vindeiro martes destaca o mercado medieval, a tradición corrida taurina e as múltiples actividades culturais e gastronómicas. Os vampiros entraron na Deputación de Lugo. Es una historia del mito del vampirismo, visto de una perspectiva un poco existencialista y situado en la Galicia más profunda. De hecho, fue filmado en Castroverde, en el puente colgante de Ombreiro y también en el monasterio de Monfero. O lucense Serafín Rodríguez e Camaño Castro presentaron ante numeroso público no Salón de Actos da institución luguesa a curtametraxe Un amigo chamado Xurxo, un relato escrito hai 20 anos e que foi realizado cun presuposto de pouco máis de 1.000 euros. Tras horas, traballador da casa e amante do sector audiovisual, o que se dedica no seu tempo libre, dixo estar moi contento de realizar a premier deste traballo que comezará agora unha longa peregrinación por festivais e concursos de toda Galicia. Esta casa, a Fundación TIC, colabora co terceiro Noise Off Live Festival 2014, cun macroconcerto a través de internet no que actuarán grupos de todas as provincias españolas para conmemorar o vindeiro 21 de xuño o Día Europeo da Música. Alumnos da Escola de Imaxe e Son foron os encargados de emitir por streaming a actuación do grupo lucense Disco Las Palmeiras. A actividade forma parte do programa de formación da escola, o único centro que imparte a ensinanza da rama audiovisual na nosa provincia, a través de prácticas en escenarios reais. E quen dixo que o xadrez non é un deporte popular? Para todos aqueles que aínda o dubiden, a Asociación Cultural Xaquedrum, en colaboración co Concello de Lugo, organiza numerosas actividades ao aire libre para nenos e maiores, nas que o xadrez amosa todas as súas vantaxas e, ademais, é o único protagonista. Nós estivemos con eles.
Así adestran os nenos lucenses o axedrez, nas actividades que a Asociación Sadrendrum organiza ao aire libre. Perante o curso, o obxectivo, darlle este deporte a fama que se merece. Y lo que buscamos es la promoción del ajedrez en la provincia de Lugo. Pues ahora mismo estamos en 6 o 7 concellos de Lugo, es decir, Lugo, Bóveda, Castroverde, Rábade, y creo que cada vez es más interesante y la gente conoce muchas veces nuestras actividades que hacemos en Lugo y las quiere extrapolar a su concello y la verdad es que tenemos muy buena acogida. Creemos que es importante dar a conocer el ajedrez para que la gente lo conozca y a partir de ahí pues tenga una opción más de ocio alternativo. Un deporte descoñecido pero apto para todos os públicos. Tengo 9 años y tengo 8 años. Que non todos dominan o 100%. Algo sé, pero non soy moi buena, la verdad. Para todos eles, os monitores e a súa experiencia están ali para botarlles unha man sempre que o precisen. Que cuando viene un niño que no sabe jugar, pues le damos unas indicaciones, le enseñamos a jugar, les vamos explicando a medida que van jugando la partida, los errores que cometen y básicamente eso, enseñarles un poquito. E o único que os novatos deben traer consigo son ganas de querer aprender y de jugar y echarle tiempo y horas y ya está. Para os que non o saiban, o axedrez cultiva as capacidades intelectuais e sociais de quen practica, dando como resultado pequenos grandes xogadores. Yo creo que el ajedrez aporta pues, la atención, es muy importante para la toma de decisiones, el chico está continuamente tomando decisiones, valorando las consecuencias de las jugadas que va haciendo, para la concentración, la memoria, pero al mismo tiempo hay muchas capacidades sociales, ya que al principio de la partida hay que dar la mano, hay que respetar unas normas, juega uno, después tiene que jugar el otro, entonces yo creo que muchas cosas benefician a los niños el ajedrez. Porque, como demostra o Xío, as novas xeracións chegan pisando forte. O Centro de Artesanía e Deseño volve pensar no tempo de lecer dos nenos. Nesta ocasión, anunciando unha nova tempada de obradoiros de artesanía infantís para a tempada de verán. 120 nenos poderán acceder a algún dos obradoiros gratuitos de verán que oferta o Centrad para os meses de xullo e agosto. Un dos obxectivos é o de conciliar a vida familiar e laboral dos pais que traballan e ensinarles cousas aos rapaces. Un horario amplio para que, mentras que os papás ou tutores traballen, e cando digo papás ou mamás ou tutores ou tutoras traballen, que poidan estar aquí os nenos disfrutando e aprendendo cousas. Os 8 obradoiros que se ofertan serán de contos reciclados, bonecos de lá, grafiti, malabares, ilustración. Os obradoiros duran 2 semanas, son de días, 5 unha semana e 5 outra, e que cada semana vai haber actividade diferente. Intentamos que teñan a posibilidade de conocer moitas cousas e que, por suposto, tampouco se aburran, que non se aburren nunca, é certo. Unha das principais novidades deste ano é que os nenos poderán inscribirse en función da súa data de nacemento, non da idade. Os nenos, en lugar de ser de 4 anos, de 5 anos, de 6 anos, todo eso, vamos a poñelo por curso escolar. Entonces, nenos que teñan ainda 4 anos, pero que cumplan os 5 no ano natural, van a poder matricularse nos obradoiros. Como sempre, un 15% das prazas estará reservado para nenos con necesidades especiais, para os que haberá flexibilidade en canto a idade e o horario. Desde hoxe ata o vindeiro día 24 xa se poden realizar as inscripcións no rexistro da Deputación de Lugo. E continuamos no Centrad, xa que foi, como sempre, o escenario elixido para a entrega de diplomas aos alumnos do Obradoiro de Construción de Zanfonas que finalizou o pasado mes de maio. Os instrumentos elaborados durante este obradoiro construíronse empregando madeiras de variedades tan distintas como a nogueira americana ou o abeto. Un traballo laborioso que ten como resultado un instrumento formado por máis de 300 pezas. O acto concluíu con actuacións a cargo dos propios alumnos e de músicos profesionais como o grupo Pizanfona ou Germán Díaz. Co son deste instrumento tradicional rematamos. Pasen unha boa fin de semana. Grazas por estar aí.